Boas tardes. Vamos dar comenzo a esta sesión, a este pleno, pero antes de empezar o pleno quería, comentar que no día de onte, con fecha 3 de 11 de 2011, por parte de Somos Ribadumia presentáronse dous escritos, un ás 8:59, a atención da secretaria interventora, e outro ás 9:15, pois a atención da alcaldía daqui do Concello de Ribadumia, no que se viña a dicir que non se había chegado toda a documentación relativa aos puntos a tratar, e menciona todos os puntos da orde do pleno. Aparte tamén comenta aquí que se a documentación non está disponible, como consta na sede electrónica, pois que está fora de prazo para poder celebrar o pleno, e que é certo que a presentación ten que estar con 2 días hábiles de antelación para a celebración do pleno, e se solicita a retirada da orde do día dos puntos mencionados, o 1, 2, 3 e 4, que eran as actas anteriores, o 5, que era a aprobación conta xeral 2020, plan prevención de incendios, o punto 7, que era a delimitación de zonas de carga e descarga, o número 8, que era o inicio de expediente de desafección parcial de Camiño en Freixo, e aparte tamén os dar conta. Entonces, no escrito que iba remitido a atención de secretaria de intervención, pois tamén solicitaba que se lle accedera a información completa relativa aos puntos da orde do día do pleno. Creo que eso que foi remitido por correo electrónico, Dolores, esa documentación, pero en todo caso o pleno vais a celebrar porque, según nos transmiten desde as traballadoras do Concello, as persoas que de alguma maneira tramitan a celebración do pleno, se solicitou un informe precisamente á empresa para que certificasen un informe precisamente porque a documentación había sido enviada en tempo e forma, e polo tanto, que era o que pasaba. Evidentemente, e aparte pedimos un informe tamén á Secretaría da documentación enviada, que pasa a comentar Dolores, tanto o informe de GT3 como o propio informe dela, na que recibiron a documentación. Por iso vamos a dar inicio á sesión, a este pleno, pero pasa a comentar os informes a secretaria Dolores. Con fecha 28 de octubre de 2021 se enviaron las notificaciones telemáticas de las convocatorias de las comisiones informativas. La de Comisión de Obras se envió el día 28 a las 15:29 y la de Medio Ambiente el día 28 de octubre a las 15:30 para celebrar ambas el día 2 de noviembre. Que la plataforma legal Portal Ciudadana Órganos Colegiales se puso a disposición de todos los miembros de la corporación la documentación de los puntos incluidos en la orden del día de estas comisiones, que por esta Secretaría se verificó el día 29 de octubre a las 8:30 que se podía tener acceso a la convocatoria y a toda la documentación que se unía a la misma en la plataforma informática. Asimismo, en ese mismo día se me comunicó por parte de algunas concelleiras que ya tenían accedido a la documentación que se une a la convocatoria sin ningún problema. El día 2 de noviembre se puso a disposición de todos los miembros de la corporación la convocatoria y documentación correspondiente a la sesión a celebrar por el Pleno Municipal en el día 4, teniéndose verificado el día 3 a las 9 horas que se podía tener acceso a la convocatoria y a la documentación correspondiente. Que al terminar manifestado el señor Ubiñalago durante la celebración de las sesiones de las comisiones informativas que él no le fue posible acceder a la documentación que se unía a las convocatorias, y dado que tanto estas como la documentación que se acompañan se ponen de manifiesto para todos los miembros de la corporación y secretaría en un acto único y en la misma forma y momento, se solicitó un informe al respecto a la empresa que gestiona la plataforma digital del Concello, teniéndose emitido el mismo con fecha 4 de noviembre del 2021. Paso a dar lectura. Es GT3 Soluciones. A las 10:16 del miércoles 3 de noviembre de 2021 se ha recibido una llamada en el CAU de GT3 Soluciones para Álvaro Infante de parte de una trabajadora del Concello, que se ha informado sobre un problema que tiene uno de los concejales del Concello, el cual dice no poder acceder a la documentación de las convocatorias desde la sede electrónica.
Detalla mediante un escrito que no pudo acceder hasta el lunes a la documentación sobre los puntos de las sesiones para las dos comisiones informativas que se celebraron el día 2 de noviembre. Igualmente detalla que no puede tener acceso a la documentación sobre la sesión del Pleno que se celebrará mañana, día 4 de noviembre. También informa de que se ha corroborado con otro concejal y con la secretaria del Concello que ellos sí pueden tener acceso a la información. Mediante conexión remota han podido comprobar que para la sesión del Pleno del 4 de noviembre, José Enrique Uvilla Lago aparece como miembro de la sesión y se pone de manifiesto a todos a la vez, como habíamos dicho antes. También se puede constatar que tiene recepcionada el día 2 de noviembre la notificación de la convocatoria de la sesión, cuyo registro de salida es el 2021-1324, emitido por el Concello el 2 de noviembre a las 15:12. Con estos hechos se puede constatar que, salvo error técnico no contemplado por nosotros, la documentación de la convocatoria debe aparecer para todos los asistentes configurados y que hayan recepcionado la notificación de la convocatoria. Un hecho que podría explicar la no aparición de las sesiones en la sede electrónica es que hemos detectado a través de las capturas de pantalla realizadas por el propio José Ubiña, es que siempre rellena los campos de las fechas desde y hasta a la hora de buscar las sesiones, como se demuestra en esta captura. Aparece una copia de la captura. Esta fecha es la de la realización de la sesión y no la de la convocatoria, por lo que puede que no encuentre la información deseada, porque el filtro de búsqueda está excluyendo la información de los días posteriores al actual, pero no implica que la información no esté. Se recomienda que no rellene la fecha de hasta para poder así llegar a toda la información de las futuras sesiones que quiera consultar. Este es el informe que nos han indicado. Gracias, Dolores. Bueno, pois visto que estes dous escritos presentados por Somos Ribadumia non se adapta en principio á realidade según estes informes, vamos a dar comenzo a esta sesión. Gracias, se me permite un inciso respecto da documentación que estamos a falar, e como xa ven sendo tan reiterativo o que en todos os plenos teñamos protestas ao respecto de que si chega, si non chega, pois unha vez máis reiterarlle a pulcritud no envío da documentación. Non sei si é problema de que non recibe, de que non envía ou de quen sea, pero o que sí está claro é que sigue habendo problemas. Pero por outro lado, tanto o PSOE como o Partido Popular comisionamos a Enrique Ubiña, que era o que tiña disponibilidade de tempo para acercarse ao Concello onte pola mañán para recabar información sobre un dos puntos de orden do día, que era o do dar conta. Foi informado no Concello, según me fai chegar, de que non había esa documentación a disposición dos concelleiros. Entonces solicitaríamos que se retirase da orden do día. Cando cheguemos ao dar conta, comentamos. De todas as maneiras, queda claro e evidenciado, ademais, que os informes que nos pasaron as empresas, que nos pasou a empresa, pois a verdade é que de alguma maneira contradice o escrito presentado por Somos Ribadumia, e nos vamos a dar credibilidade ao informe da secretaria e tamén ao informe da empresa que de alguma maneira pois leva a cabo ou xestiona precisamente toda a informática e programa informático do Concello de Ribadumia. Estou me referindo a outro punto, é un informe que emitiu a secretaria donde di nese último apartado di nesta secretaria non consta documentación do punto 10 da orden do día relativo a dar conta. Cando cheguemos a ese punto aclaramos a cuestión. Estou dicindo que se non se retira ese punto non vamos a poder seguir. Martín, eu creo que este análisis de introducción antes de empezar o pleno era precisamente para aclarar e de alguma maneira poñer en dudas o informe o escrito presentado por Somos, e creo que quedou suficientemente claro. Vamos a dar comenzo. Vamos a dar comenzo. Este informe onde di que non estaba a documentación a disposición dos. Vamos a dar comenzo. Si siguen ese empeño de ter a verdad sempre a seu favor, nos evidentemente moi a noso pesar vámonos a levantar e marchamos. Se usted non entra en razón ni siquiera con documentos, non podemos facer nada. Cando cheguemos ao punto 7 ou ao punto de dar contas, ao punto número 10, entonces falamos. Sentindo moito, eu abandono, non sei se alguén máis quere añadir algo. Vale, quedou claro que os escritos presentados, ou escrito presentado por Somos Ribadumia, quedou claro que perfecto.
Bueno, é que máis deso xa non se pode. Hai unha cuestión que se pode certificar que se nos entregou a convocatoria, non que se nos entregou a documentación, que é un fallo noso. Nos remitímonos ao informe, Enrique. Hai documentación que non podemos consultar. Enrique, David Castro. Hai documentación que non Enrique, podemos se consultar. non queredes estar no pleno, pois non pasa absolutamente non. Miras o que está aí, verdad? Aí tes todos os Perfecto. puntos. Si eu son capaz de entrar, ti tamén. O que A pasa que queres facer o circo, que queres facer? A documentación do Esa é punto. a documentación. A documentación do punto. Enrique. Da conta non está. E ti sabes se hai documentación? Porque primeiro terás que esperar ao millón, non hai documentación, non hai informe. Pero hai un punto sin informes. É que non ti das conta de algo, non ten por que haber informes. No. Claro que Despois sí, xa veredes Enrique, no vídeo. é que non, Xa veredes no é que non vídeo. vos adaptades. No, o que non é o que A lei facedes está vos. clara, a documentación íntegra en secretaría. Volvoche a dicir. Señor Enrique, se vostedes consideran que eso é a maneira de proceder, perfecto. Apagamos ese micro, ¿no? Apagamos ese micro. Dolores, vamos a dar comienzo a esta sesión. Sí, sí. E vindo para aquí. Sí, podemos sentar por ahí. Vamos a dar inicio a esta sesión, sesión ordinaria, cos seguintes puntos da orde do día, no día de hoxe, 4 de novembro de 2021, cos seguintes puntos da orde do día. Primeiro punto da orde do día, que sería a aprobación da acta do 20 de outubro de 2020. Acta do 22 de outubro de 2020. Algunha aclaración ou observación por parte de IR? Nada, pasamos a votar a aprobación da acta do 22 de outubro 2020. Votos a favor? Abstencións cero. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación da acta do 20 de abril 2011 en sesión extraordinaria celebrada polo Pleno Municipal con data 20 de abril 2001. Esta acta foi gravada, está en disposición, según a ligación, os códigos de verificación indicada na acta do Pleno. Algunha aclaración ou observación por parte de independentes do grupo? Votos a favor? Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a aprobación da acta do 6 de maio de 2021, acta de sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con esa fecha, 6 de maio de 2021, tamén en grabación completa. Según se indica na acta do Pleno, aí aparece a ligación aos códigos de verificación desta sesión. Algunha aclaración ou observación por parte? Pasamos á votación. Votos a favor? En contra cero, abstencións cero. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a aprobación da acta do 1 de xullo de 2021. Esta acta sesión extraordinaria foi celebrada polo Pleno Municipal, o 1 de xullo de 2021, tamén foi unha grabación completa, que según indica na acta do Pleno, tamén códigos de verificación para poder, de alguna maneira, observala. Algunha aclaración ou observación? Votos a favor? Abstencións cero, en contra cero. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a aprobación da conta xeral do orzamento 2020. Comenta o punto a secretaria interventora Dolores. Se da lectura al resumen del estado de tesorería a 31 de diciembre del 2020, del remanente de tesorería.
Fondos líquidos 652.029,64 euros. Derechos pendientes de cobro 2.709.101,62 euros, de los cuales 1.483.201,86 corresponde a presupuesto corriente, 1.178.545,11 corresponde a presupuestos cerrados y 47.354,65 corresponden a operaciones no presupuestarias. Obligaciones pendientes de pago 391.875,74, de los que 235.812,97 corresponden a presupuesto corriente, 36.658,57 a presupuestos cerrados y 119.404,20 a operaciones no presupuestarias. Partidas pendientes de aplicación menos 251,35, de los que 251,49 corresponde a cobros realizados pendientes de aplicación definitiva y 14 céntimos a pagos realizados pendientes de aplicación definitiva. Esto da un remanente de tesorería total de 2.969.004,17 euros. Aquí habría que tener en cuenta saldos de dudoso cobro 713.111,56, exceso de financiación afectada 639.057,95, da un remanente de tesorería para gastos generales de 1.616.834,66. Remanente de incorporación obligatoria para gastos generales 145.464,37 y remanentes a incorporar por gastos de financiación afectada 570.860,26, da un remanente de tesorería final de 900.510,3 céntimos. ¿Alguna aclaración o observación por parte de IR, Pilar? No, a ver, en principio que falamos sempre cando se traen as contas, non deixa de ser un documento contable que reflicte o que é a execución do presuposto durante o ano anterior, entonces simplemente un trámite que hai que pasar que xa foi a comisión informativa, sin máis. Pasamos a votar este punto número 5 da orde do día. Votos a favor? Abstencións 0, en contra 0. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é Plan de Prevención de Incendios. Comento ao punto a concelleira e portavoz Pilar Martínez. Eu, se me permitides, antes de empezar a expoñer este punto, xa iba a dicir no anterior, pero despisteime. Quixera que comprobaredes, porque é a primeira vez que o fago, ademais, no pleno, como en todos os casos, todas esas, o que está saindo en pantalla ahora mismo, é a través da sede electrónica. É dicir, eu en determinado momento tiven os meus problemas de acceso polo tema das cookies, que me arreglaron, Vanessa, bueno, os traballadores municipais, e como vedes, todo o que levo posto hasta ahora é a través da sede electrónica. É dicir, se accedemos uns, lógicamente teñen que acceder os outros. De todas formas, agora vamos ao punto do que falábamos. Vale, o plan de prevención de incendios. Vale. Ainda que xa todos coñecedes o que hai, vamos a explicar igual para que conste na orde do día. Vale, o plan de prevención de incendios que traemos aquí hoxe a aprobación inicial parte xa do ano 2018 dunha orde que publicou a Xunta, un convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, o FEGAMP e a SEAGA, esta empresa pública, en materia de prevención e defensa de incendios forestais e coa finalidade de establecer un sistema público de xestión da biomasa no que son as faixas secundarias. O Concello de Ribadumia aderiuse a este convenio de colaboración coa Xunta, FEGAMP e SEAGA mediante a aprobación no pleno do 5 de setembro de 2019. Nese pleno foi aprobada esa adhesión por maioría, por 12 votos a favor, independientes, Partido Popular e Somos Ribadumia, coa abstención, naquel caso, do PSOE. Durante estes anos, de 2018 hasta ahora, pois tivo distintas adendas que se foron tendelas aí resumidas, distintas adendas e modificacións que se foron levando a cabo e que, pois, hoxe en día, deu lugar, bueno, sabedes o tema da xestión da biomasa, que xa falamos, e o tema de que hai que manter a determinadas distancias de puntos, sobre todo de vivendas, núcleos urbanos, empresas
pois unha distancia determinada para cada punto, limpio, sin árbores, sobre todo, sin pinos, sin acacias e sin eucaliptos. Aí tendes, por exemplo, pois eso, hai que separar, por exemplo, 50 metros de campings, gasolineras, industrias en general, de solo urbano, de vivendas illadas onde hai personas. Despois, noutros lados, por exemplo, no tema das instalacións eléctricas, pois hai que separar 5 metros, nas pistas forestais 4. Eso é o que establece o convenio, que en principio temos que ter todos os anos limpo ao redor, esas faixas secundarias ao redor deses distintos puntos. No mismo convenio, na cláusula número 7, unha das cousas que tiña que facer o SEAGA, o que se comprometía o SEAGA para axudar, neste caso os concellos, nesa cláusula 7, apartado 2, letra A, unha das actuacións documentais que tiñan que facer era elaborar de forma técnica a documentación necesaria para a aprobación do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, que é xustamente o que nos mandaron, non sei seguro, creo que no mes de setembro foi cando entrou por rexistro despois do pleno anterior, e foi o que nos mandou SEAGA para proceder a esta primeira aprobación inicial. Nese plan, como vedes aí, ao lado esquerdo tendes pois, o que sería o índice. É un plan que resume pois, as características do Concello de Ribadumia, en general, fai unha introdución e un resume do que é o ámbito territorial, a súa situación, as parroquias, define o que é a fauna, a flora, todas estas cousas, fai unha análise dos incendios que se produciron desde o ano 2008 hasta o ano 2020. Se vos fixades na gráfica aquela que está ali arriba, precisamente o momento álxido nese período de tempo foi o ano 2013. Tamén fai un estudio, téndelo aquí abaixo, igual non o vedes ben, dos incendios que houbo durante todos eses anos en todas as parroquias. Por exemplo, casualmente, que todos pensaríamos que o mellor Besomaño, que a parroquia que máis arborado ten neste momento, pois sería pois das que máis incendios ten, pois non, xustamente a que máis ten en todo este período é Ribadumia, con 17 incendios, e a segunda, que vai por detrás, é Lois, que tivo neste período 14 incendios. Pois nese plan faise esa análise do risco, tamén tendo en conta pois, neste período de ano todos os incendios que houbo, incluso a cantidade de o tipo e a cantidade de hectáreas que se queimaron. E despois, ao final, o que fai é unha serie de recomendacións e están incluídas todas as parcelas afectadas neste plan de incendios, é dicir, todas aquelas parcelas que terían que estar limpas ao redor eses 50 metros, 15 metros, dependendo da situación concreta, que tal. E tamén ao final inclúe mapas, como estes que tendes aí, donde, se vos fijades, a zona marcada en morado sería a zona delimitada por persoal técnico do Concello, donde hai, son zonas a protexer, lógicamente, e o verde que tendes ao redor pois serían esas franxas de 50 metros, 15 metros, 5 metros, que teríamos que proteger. O procedimento que temos que facer aquí agora é dar de aprobación inicial. Unha vez que lle deamos esa aprobación inicial, haberá que facer unha exposición pública de 20 días hábiles para que se poidan presentar as alegacións pois, que a xente estime conveniente, si o estima así, e ao mesmo tempo hai que remitir o plan con esa aprobación inicial á Dirección Xeral competente en materia forestal para que lle dea un informe favorable que ademais é preceptivo, é obligatorio e é vinculante. Entendemos que, lógicamente, isto está feito por técnicos forestais da empresa pública, entendemos que non terá ningún problema, pero bueno, é un trámite que hai que cumplir. Unha vez que esas dous procedimentos se fixeron, ten que volver aquí, temos que volver a aprobalo e darlle a aprobación definitiva e posteriormente publicalo tanto entendo no boletín oficial da provincia como nas redes sociais e no tabuleiro de anuncios do Concello. Gracias, Pilar. Algunha aclaración, observación? Pasamos a votar o punto 6 da orde do día, que é a Plan de Prevención de Incendios. Votos a favor?
Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é delimitación de zonas de descarga e descarga. Bueno, neste punto da orde do día, bueno, ven un pouco unha serie de peticións que nos fixeron por escrito aquí no Concello, e tamén dun xeito verbal, pois tanto usuarios, pero máis que usuarios, aqueles propietarios das tendas e dos almacéns locales daqui do Concello de Ribadumia que teñen dificultades para a carga e descarga da súa mercancía. É certo, pedimos un informe ao técnico municipal para, de alguma maneira, poder acreditar, digamos, e cubrir esta necesidade ou esta demanda por parte dos comercios e de Barrantes, non? Entón, si é certo que no centro de Barrantes hai unha maior concentración de locales comerciales e locales de ocio, e que é imprescindible regular un pouco a carga e descarga, que hai que habilitar uns espacios precisamente para que de alguma maneira que tamén facilite que os comercios poidan traballar máis cómodamente, e que poidan utilizar estes espacios reservados para carga e descarga, que de alguma maneira que é unha iniciativa que a día de hoxe é fundamental, non? Aí se seleccionaron, a parte dos hai uns criterios para a elección da situación dos espacios reservados de carga e descarga. Os criterios son os seguintes, que se deberán localizar na confluencia de rúas ou puntos nos que se concentren en maior número de establecementos comerciais con necesidade de reservas de espazos para a carga e descarga de mercadorías, e que deberán alterar o mínimo posible a distribución actual de plazas de estacionamento de vehículos. Hai unha serie de características dos espacios reservados para a carga e descarga, que deben contar coas seguintes características: adaptarse dentro do posible ás actuais dimensións das plazas de aparcamento, contarán con sinalización horizontal en cor amarela según as indicacións establecidas pola normativa vixente. Así mesmo, no caso de que o espazo de reserva utilice dúas plazas de aparcamento regular, a señalización reflexará tal circunstancia para que fora do horario previsto se poida utilizar de maneira normal. Contará cunha señalización tamén vertical indicada dos horarios previstos para a carga e descarga, así como dos días laborais e tamén a aplicación de reserva. Respecto ás limitacións horarias, tamén se propón o espacio de reserva que queda limitado para a carga e descarga de luns a sábados en horario de 7 a 10 da mañán e de 4 a 7 da tarde. Propostas de espacios reservados para a carga e descarga. Sería a Avenida Bouza Martín, dúas na Avenida Bouza Martín, en Caleixón Loureiro, en Ramón Cabanillas e en Valle Inclán. Está localizado aí perfectamente no mapa. É dicir, para concretar e verlo máis reflexado, é dicir, sería aquí onde está o supermercado Antestandi, e tamén a floristería, sería onde está a carnicería no entorno de Manuel Pelecho. Despois tamén estaríamos falando aquí entre a panadería, boutique do pan, e tamén estamos a falar aquí no entorno do Lareca tamén, nesa parte, e creo que están as 5, a farmacia, no entorno da farmacia tamén de Barrantes, efectivamente, no entorno da farmacia de Barrantes. Algúnha aclaración ou observación? Pasamos a votar este punto número 7, que é a limitación de zonas de carga e descarga. Votos a favor, abstencións 0, contra 0. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é un inicio de expediente de desafección de camiño parcial e de camiño no lugar do Freixo.
Bueno, dicir que este punto, antes de inicialo, normalmente, ou sempre se fai, non normalmente, senón que sempre se fai, hai unha xunta de portavoces na que se comentan os puntos a levar a pleno. Dicir que nesta xunta de portavoces pois non se comentou, e tampouco se enviou a documentación, digamos, á comisión de obras celebrada o martes día 2. Pero na comisión de obras comentouse bueno, que si había por parte dos grupos, dos portavoces dos distintos partidos, se había algunha, digamos, algún en contra, pois evidentemente pois se retiraría do punto da orde do día. Non foi así, senón que se abstiveron. Evidentemente pois tratamos de organizarlo para leválo a pleno. Se lle dou toda a información nese momento precisa, se fixeron as consultas que, bueno, que entenderon, preguntas para dar as explicacións oportunas, e por eso decidimos de alguma maneira incluirlo a pleno, porque non houve nadie que na comisión pois de alguma maneira dixese o contrario. Bueno, aquí trátase dunha petición dunha veciña, dunha solicitude de desafectación parcial do camiño público, Elisa María Fernández Varela, no lugar do Freixo, no que, bueno, sí, descripción, unha franxa de terreno que, bueno, pues anteriormente se destinara a camiño nunha extensión de 58 metros cuadrados, aproximadamente. Os lindeiros, pois polo norte, pois é unha finca urbana, Freixo número 20, de Elisa Fernández Varela e Francisco Javier Fernández Varela. Polo sur, a finca número 73, que tamén é de Elisa Varela Martínez, Elisa María Fernández Varela e Jaime Lamas Casariego, e zona excluída da finca número 71 de Teodoro Besada Leiro e Guadalupe Ribadomar Chaves, antes de Pilar Mosteiro Fernández. Polo leste, a finca número 73 de Elisa Varela Martínez, Elisa María Fernández Varela e Jaime Lamas Casariego, e tamén camiño municipal. E polo oeste, a finca urbana Freixo número 20 de Elisa María Fernández Varela e Francisco Javier Fernández Varela. Bueno, se valora o terreno a 58 euros metro cuadrado, por 50 euros metro cuadrado, por o coeficiente reductor estimado, que é 0,60, e iso dá 1.740. Ten un informe favorable do técnico municipal, este é o resumen final. Algúnha aclaración ou observación por parte de algún concelleiro? Pasamos a votar entonces o punto número 8 da orde do día, que é o inicio de expediente de desafectación do camiño no lugar do Freixo. Votos a favor? Votos en contra? Pasamos ao punto número 9 da orde do día, que é dar conta do informe de morosidade do terceiro trimestre 2021. Pasa a comentar o punto a secretaria interventora Dolores. Los datos de morosidade y periodo medio de pago del tercer trimestre del 2021 son los siguientes. Periodo medio de pago 12,35 días en pagos realizados en el periodo. Periodo medio de pago 12,35, pago dentro del periodo legal de pago 461 por un importe de 329.630,15. Pagos realizados fuera del periodo de pago 23 y por un importe total de 26.558,43. Esto da una media de periodo medio de pago de días en el tercer trimestre de 19,84. Gracias, Dolores. ¿Alguna aclaración o observación? Pasamos a votar o punto número 9 da orde do... Bueno, votar non, era dar conta simplemente. Perfecto. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que son dar contas de... bueno, si efectivamente se había presentado, bueno, na propia, nunha dos escritos de Enrique, bueno, pues se trataba de indicar pues a retirada, de dar contas, que falta documentación. Evidentemente, dos puntos que vamos a dar conta non temos documentación, porque o que se trata precisamente de informar máis que de outra cousa, é dicir, de informar e poder dar información precisamente aos veciños daqui do Concello de Ribadumia. Por iso que non ten
ningún tipo de informe, por eso non podemos dar ningún tipo de informe como eles solicitan. A pena que, bueno, que se retiren do pleno. Creo que na comisións que hubo martes xa eles mesmos dicían que iban a ir en contra de todo que nos apoyásemos por iniciativa, simplemente, e iso de alguna maneira pois ven a acreditar precisamente que se levantaran dunha maneira pois airada, pouco formal deste pleno deste pleno municipal. Por lo tanto, vamos a pasar a dar conta do punto número 1, do punto número 10.1 da orde do día, que é a fibra, que pasa a comentar a concelleira Pilar Martínez. Aquí simplemente o que se trata é de informar o último que se fixo en relación co tema da fibra naqueles lugares que falamos, que houbo reclamacións aquí no Concello por parte de moitos veciños, sobre todo pois en determinadas zonas moi controladas. Xa se tratou este tema en pleno, xa non me acordo se foi dar conta, se foi en resposta a algunha pregunta de algún grupo, e simplemente o que se trata é de comentar os últimos pasos que se deron. Chegaranse a presentar 37 reclamacións que foron máis menos contestadas por telefónica, unhas no sentido de que xa tiñan cobertura, as menos, outras no sentido de que se lles iba a dar cobertura porque aínda estaban dentro do PEBAN 2019 e iban ter cobertura porque teñen prazo para estendelo hasta o 31 de decembro de 2021. E despois, finalmente, había outras, as máis, que a mesma telefónica recoñecía que nin tiñan cobertura, nin tiñan prevista, nin a corto, nin a medio prazo. Entonces, en función deso, o que fixemos foi reunir a todos os veciños afectados, comunicóuselles personalmente, sobre todo os que, en principio, a resposta foi negativa por parte de Telefónica, e convocalos a unha reunión que tivemos na Casa de Cultura de Ribadumia, se non me equivoco foi o día 20 do mes pasado, non teño ahora aquí a axenda, pero bueno, creo que foi un miércoles do mes pasado. Entonces nesa reunión fomos, por parte do Concello, e tamén levamos un técnico que é o que nos asesora xeralmente nos temas de telefonía e telecomunicacións. Entonces, as persoas que estiveron ali, preguntaron e estivemosles explicando, incluso este técnico explicoulles outras posibilidades fora da fibra, sobre todo para estas persoas que non imos ter, eu inclúome entre elas, posibilidade de conectarse á fibra nin a corto nin a medio prazo. Explicáronse outras solucións e ali acordamos entre todos, porque estaban a maior parte dos afectados, acordamos que o Concello iba a axudar a redactar de alguna maneira un escrito que eles poden e que están agora solicitando e presentando para remitir tanto á Xunta, o organismo correspondente da Xunta de Galicia, como ao instituto correspondiente da Secretaría, creo que é do Ministerio de Interior, se non me equivoco, a Secretaría de Telecomunicacións, para que cada un presentase o seu, se estaba de acordo, e ao mesmo tempo que o Concello vai presentar como Concello tamén un escrito poñendo de manifesto todas estas, entendemos que non sabemos se son irregularidades, pero aí hai unhas dudas porque, entre outras cousas, toda esa extensión de fibra se fixo con fondos públicos. De feito, non hai moito, Telefónica sacou unha nota de prensa dicindo que en Ribadumia estaba o 64% do Concello cuberto de fibra, cando a realidade non é esa, porque na zona, por exemplo, do Freixo, quedaron moitas casas, e na Regueira quedaron moitas casas sin poder conectarse á fibra. Entonces, aínda que che digan que esa zona está cuberta por fibra, non é certo, porque non temos acceso a ela. Entonces, eso foi o que acordamos nesa reunión. De feito, xa hai veciños que viñeron a recoller o escrito e que o presentaron, e hai outros que o levaron e que está pendentes de presentar e de remitir tanto á Xunta como á Secretaría de Estado de Telecomunicacións, o mismo que os dous escritos que se van presentar do Concello. Gracias, Pilar. E vamos a dar conta tamén das multas COVID, na que sería o 10.2,
nas que, bueno, pues de alguna maneira se pide por parte do goberno a devolución de todas as multas do primeiro estado de alarma. E como afecta o Concello de Ribadumia? Bueno, de alguna maneira, as anulacións das multas relacionadas cos termos da alarma, co estado de alarma, podemos dicir que hai sancións ou multas que son competencia da Xunta de Galicia e hai multas sancións que son competencia municipal. Das de competencia da Xunta de Galicia son, digamos, as sancións por incumprimentos relacionados co estado de alarma, por exemplo, por entrar e salir de concellos afectados por peches perimetrais ou por non inscribirse no rexistro de viaxeiros. Tamén tramita a Xefatura Territorial de Sanidade correspondente, non hai constancia nin da tramitación nin da recaudación, e que si é certo que son remitidas polo Concello de Ribadumia, unha foi por saltar o peche perimetral e 8 por saltar o toque de queda. Dicir que o Concello de Ribadumia non ten ningunha competencia neste sentido, por lo tanto non temos información do estado nas que se encontran, digamos, pois estas sancións. E as que son de competencia municipal son sancións relacionadas coa normativa sanitaria vixente, como por exemplo o uso das mascarillas ou por viaxar con persoas non conviventes nun vehículo. E tamén, bueno, pois isto si as tramita o Servicio de Recaudación do Concello, pero estas sancións, estas que son de competencia municipal, non están afectadas pola devolución que propón ou que, bueno, pois de alguma maneira, pois o goberno do Estado pois trata da devolución, non? Entonces, aquí hai un número de 60 multas, o importe emitido eran 3.400 euros, o importe cobrado son 1.700 euros e hai un importe pendente que tamén son 1.700 euros. Pero xa digo, que estas de competencia municipal non están afectadas pola devolución que propón o goberno no primeiro estado de alarma. Pasamos ao punto número 11 da orde do día. Algunha rogo, algunha pregunta? Pilar? Sí, eu presentei onte en nombre de Independientes por Ribadumia un escrito no rexistro cumplindo a normativa relativa ao uso deste rogos e preguntas. Unha das cousas que establece a normativa é que deberíamos, non é obligatorio, aqueles que queren facer rogos e preguntas e que se contesten ben, pois deberíamos presentalas por escrito mínimo 24 horas antes do pleno para que se nos contesten no pleno. Entonces, nós, como grupo, temos unha pregunta que facer. Eu presenteina por rexistro, non sei se Dolores queres ler ti. Tela aí. Bueno, pois teño eu, non hai problema. Presentouse rexistro de entrada 2021-3040 o 3/11/2021 ás 14:42:29. Neste escrito, o que manifesta o grupo de Independientes por Ribadumia é que teñen coñecemento a través dos medios de comunicación e das redes sociais que Somos Ribadumia, partido integrado no Grupo Mixto da Corporación Municipal, ten dúbidas sobre a legalidade do proxecto da bancada que se ten previsto colocar no Parque Infantil de Barrantes e, segundo os mesmos medios, presentou escrito por rexistro no Concello. Que o vindeiro xoves 4 de novembro está convocado o pleno ordinario no que se inclúe o correspondente punto de rogos e preguntas. En relación co anterior, solicitamos que nese punto se lle dé a resposta ás seguintes cuestións. Unha, que se lle explique á corporación o proxecto que se pretende levar a cabo no Parque Infantil de Barrantes e, dous, que se informe sobre a veracidade ou non desas irregularidades denunciadas por Somos Ribadumia, tanto nos medios de comunicación como nas súas redes sociais. E para que conste para os efectos oportunos, asínase este escrito en Ribadumia o 3 de novembro de 2021. Pois ben, vamos a ver, efectivamente, con respecto a esa pregunta, Pilar, sobre esas irregularidades, dicir que no caso de Somos Ribadumia, con fecha 27 de 10 de 2021, presentou un escrito aquí no Concello poñendo en duda de alguma maneira alertando dunha maneira negativa digamos a mellora do parque infantil aquí en Barrantes, e aparte se atreveu a sacalo nos medios de comunicación
e aparte nas redes sociais, pero nun medio de comunicación dicía que posiblemente non cumpra os requisitos de seguridade da Xunta e de Europa. Dicir que estas cousas non se poden sacar así con esa alegría, é unha falta de responsabilidade. O parque infantil daqui de Barrantes, nesa zona, na praza do Concello, na parte de arriba, pois non está no mellor estado, e nós o que queremos é pretendemos darlle unha transformación, melloralo dunha maneira notable. E aparte se fixo ou se fai consultando cos propios veciños, cos propias persoas que de alguma maneira acuden a diario pois ao parque infantil. E creo que algúns concelleiros pois que visitaron a zona estiveron en contacto precisamente cos pais e cos nenos para que valorasen tamén, e tamén hubo pais que viñeron aquí ao Concello, tamén estuveron con concelleiros para que de alguma maneira pois tamén se lle explicase bueno, pois un pouco o que se pretendía facer, e ao mesmo tempo pois tamén unha mellora. A verdade é que por parte de, nos sorprende que por parte de Somos Ribadumia, por parte de Enrique, pois que sin ningún tipo de información ao respecto, atrévese a dicir que se pretende facer un parque infantil ou mellorar un parque infantil sen adaptarse ás normativas que, bueno, pois de alguna maneira pois marca o regulamento. E lonxe deso, o Concello de Ribadumia precisamente traballou e está a traballar para que ese tipo de melloras adaptalas precisamente ás normativas da Unión Europea, ás normativas marcado CE, ao mesmo tempo que estén revisadas e acreditadas por autoridades e por empresas competentes en materias e certificadas por ENAC. A verdade é que no caso de Enrique é unha pena que non queira mellorar o parque ou que poida poñer trabas día tras día, creando pois unha incertidumbre precisamente nos pais e nos nenos, cando eu creo que o que hai é que empuxar, porque xa é difícil a veces levar a cabo pois este tipo de xestións, para canto máis se encontras persoas que se supón que teñen que traballar por un mesmo obxectivo e ao final o que fan é pois de alguna maneira tratar de atascar e de crear problemáticas para non mellorar a situación. Nós, como equipo de goberno, estamos a traballar e creemos que esa é unha mellora importante, unha mellora que lle hai que dar aos pais, e sabemos e somos conscientes que a día de hoxe non están nas mellores condicións, pero tamén é certo que lle queremos dar un cambio, por iso estamos tardando en poder levar a cabo esa actuación. É unha actuación que ao mellor pois está valorada en torno a 6.000 euros pola valoración que estamos a ter, e este escrito que presentou Enrique, ademais aquí no Concello, pois digamos que é unha información sesgada, unha información que nos adapta prácticamente á realidade. El fala de irregularidades do parque, dice que a normativa autonómica recolle no artículo .3.2 do decreto 245/2003 do 24 de abril, polo que establecen as normas de seguridade nos parques infantís. As superficies previstas para o xogo deberán estar debidamente acoutadas dun xeito seguro, e quédase aí, e pasa isto con absoluta alegría, cando o texto completo que dice a norma dice que as superficies previstas para o xogo deberán estar debidamente acotadas dun xeito seguro e separadas do tráfico rodado, ben mediante un distanciamento mínimo de 30 metros ou ben a través da súa separación por medios naturais ou artificiais que protexan os menores do perigo derivado do acceso inmediato á calzada. Temos unha distancia real de 45 metros e de 60 metros. Por lo tanto, cumplimos perfectamente sin ningún tipo de problema. O que non se poden é crear dudas sobre un proxecto que é para mellorar, digamos, o propio parque e tamén para que os nosos nenos e nenas, pois, de alguma maneira, pois, poidan disfrutar del. Tamén nos dice, falando de irregularidades e unha información sesgada, ademais deste decreto hai en vigor diferentes normas UNE que definen moi especificamente as condicións que deben reunir os parques en diversos aspectos, en concreto as relativas ao seu illamento da contorna, separación de vías e accidentes xeográficos ou físicos, accesibilidade, etc., feitas as pertinentes consultas. A verdade é que tamén sigue sendo unha información sesgada porque é bastante máis completo, e o Concello de Ribadumia pois cumple perfectamente con esas, para cumplir a normativa. O decreto 245/2003 basease, entre outras normas, na UNE 147103/2001, e que a verdade é que é unha pena que nos estemos metendo en tanta legislación cando as cousas a veces son moito máis fáciles, o que
trata de facer Enrique e as persoas que o apoian tamén de alguna maneira, pois é precisamente crear problemáticas para que non se leven a cabo estes proxectos, cando é moi complicado precisamente ter claro que se quere, é moi complicado buscar a financiación, é moi complicado executar, para canto máis que haxa persoas que de alguna maneira pois poñan pedras no camiño para que non se leven a cabo estes obxectivos. Bueno, falamos de planificación e xestión das áreas e parques de xogo ao aire libre. Acá no apartado 5.2 de limitación de área parque indica o seguinte: as superficies previstas para o xogo se deben acotar de forma segura, arbustos densos, valles, etc., para separarlas de calles, aparcamentos, vías de tren, aguas profundas, pendentes ou outros peligros similares. É dicir, poñer algún tipo de obstáculo que reduzca a velocidade da marcha do cativo da súa fuxida do parque cara a algún dos perigos anteriormente citados. O maior perigo que presenta este parque da proximidade é a proximidade do anfiteatro, o cal está xa delimitado polo propio valado do anfiteatro, polo que nunca se vai a producir un acceso libre de dito desnivel pendente. Bueno, eso por unha parte, pero aparte, nos recentemente o equipo de goberno, a través dunha subvención de infraestructuras na que se invertiron pois, aproximadamente uns 20.000 euros na mellora dos parques infantís. Hai que dicir que na anterior legislatura, gobernando con nós, con este equipo de goberno, tanto Enrique como Pepe, das cales, digamos, que os parques infantiles eran responsabilidade deles. Na anterior legislatura, anterior ao 2015, se colocou, eu non sei se se pode poñer en vídeo, se colocou, bueno, pois un dos columpios, que na anterior legislatura estas dúas persoas, pois de alguma maneira ese columpio, digamos que non cumplía coa normativa, non cumplía co marcado CE, nin estaba de alguna maneira certificado ou verificado. Este ano, precisamente, este equipo de goberno o que fixemos foi retirar ese parque infantil e colocar un novo, este columpio, e colocar, pois, precisamente outro, e, xa digo, porque ademais temos a documentación que está certificado por unha empresa certificada por ENAC, un dos máximos organismos que, bueno, pois que de alguna maneira pois que acredita pois este tipo de instalacións. Entonces, eu creo que ese era o estado do parque que estaba anterior ao ano 2015, que do 2015 ao 2019, cando Enrique Ouviña e Pepe pois non fixeron absolutamente nada porque non sabían exactamente o que tiñan entre mans, e hai tamén outro un novo columpio, un novo xogo, que foi o que sustituímos precisamente por eso, que ademais está acreditado e certificado por ENAC. Por eso que todo o contrario do que nos poida transmitir Enrique e que poida estar apoiado polos distintos partidos, PSOE e Partido Popular, que lle poden dar credibilidade cando precisamente estes certificados son os de máxima garantía. Este certificado por ENAC é unha das, unha asociación sin ánimo de lucro, pero é a entidade nacional de acreditación, é o máximo en acreditación deste tipo de que de alguma maneira autoriza, digamos, a empresas certificadoras para dar o visto bo, digamos, pois a este tipo de instalacións. Por lo tanto, eu creo que anterior a ese escrito que presentou Enrique a finales de junio, mediados de junio, modificamos, repasamos todas as instalacións ou todos os parques infantís, e a instalación que se puxo deste novo equipo xa está certificado por ENAC. Por lo tanto, nos adiantamos moito máis, estamos buscando a seguridade de todos os nenos e nenas, estamos certificando precisamente este tipo de instalacións que estén marcados por CE e ao mesmo tempo que estén acreditados por unha entidade deste calibre, que é a única que existe en España, que de alguma maneira lle dá cobertura a outras empresas para facer as visitas e inspeccións aos distintos parques. Por lo tanto, a verdade é que é unha pena que dende a oposición que se este facendo un traballo tan sucio, e sobre todo que non
cumplan ou que non se informen ou que non consulten cando lle falta información, datos e, sobre todo, saber estar. Alguna outra aclaración? Damos por terminada esta... Damos por terminada esta sesión ordinaria, sendo as 20:56.